É igual. Ah, vale. Bos días a todos e a todas. Unha nova xeración que se nos vai e que enviamos a eses mundos de Dios para que deixen o pabellón do CPI Dr. López Suárez ben alto como corresponde. Eles merecen que todo lles vaya ben na vida, pero entre as familias aquí presentes e o centro, el equipo directivo e todos os profesores, titores que tuveron ao longo da súa vida, tamén quixemos formar esas persoas que a partir de xa se van a enfrentar cada un a unha nova etapa que non vai ter só pétalos de rosa, senón que tamén vai ter unha que outra espiña, pero creemos e que queremos que así sexa, que vayan preparados para ese mundo. Antes de nada quero dar a benvida ás mestras que nos acompañan e que foron tamén partícipes da formación destes rapaces e rapazas. Dende aló polos anos aqueles primeiros de primaria, quero dar a benvida a Conchita. Tamén eles pedían que estiveran aquí máis profesores, pero bueno, sabedes que o centro ten que seguir funcionando e de todos os que me solicitaron que asistiran temos unha moi boa representación. Esta xente que alguna xa vive ben, temos ali atrás a Remi. E tamén temos a Ana, que despois de unha enfermidade témola xa, se Dios quere, para aquí no curso que ven. Tamén o profesorado actual que está por aquí, temos a Andrea, que tuvo a osadía de ir con eles a Londres. Un aplauso tamén para ella. E como non, aquí a miña esquerda temos a Bea, a titora que acompañou a todo o cuarto nas súas funcións sectoriales. E tamén nos acompañou a Londres, muller activa donde a Sasha. Un aplauso. Bueno, disculpou a súa asistencia a titora de PDC por motivos familiares que non puido asistir Carmen González. Temos aquí os que... Bien, e como hasta aquí conseguí non chorar, vamos a dar paso ao vídeo. Bueno, sigo ao final. Vamos a comezar a grabación e vamos a ver ese vídeo que con todo cariño preparou o noso encargado Pi, etcétera, de Nexo. Qué bonita la vida, queda todo de golpe y luego te lo quita. Te hace sentir culpable, a veces cuenta contigo, a veces ni te mira. Qué bonita la vida, qué bonita la vida. Continuamos despois deste emotivo vídeo con unhas palabras que nos queren dedicar os alumnos. Antonio e Noel. A ver se escoitamos e non sabes o son. Bos días, chegou o día. Hoxe ímonos graduar se os profesores o permiten.
Como podedes observar no vídeo, medramos, algúns máis que outros. Tamén vistes as nosas aventuras por Londres e moitos máis recordos de cando éramos pequenos. En nome de todo o cuarto, queremos dar as grazas a todos os profesores que viñeron, en especial a Ana, Remé e Conchita, que fixeron o esforzo de vir, sen nin sequera estar dando clase no colegio. E Ricardo, claro. Neste día tan especial para nós, tamén queremos recordar os poucos meses que puido estar con nós María José en quinto de primaria. En resumo, grazas ao CPI Dr. López Suárez por tantos anos apoiándonos. Agora chegou o momento de deixar atrás todos os momentos neste centro. Dende que Alcira nos colleu con tan só 3 anos, cando os nenos só sabían falar de animais e as nenas de María Isabel, antes muerta que sencilla. A nosa frase favorita nestes primeiros anos na escola era "Allo!". En primeiro, tivemos a mala sorte de que nos separaron, pero en segundo xa estábamos todos con Conchita, unha das nosas profes favoritas. Nestes anos, aparte de traballar moito, aprendemos a poñer cada Nadal o portal de Belén, a ter que esperar a que os semáforos se puxese en verde para poder ir ao baño ou desexar un príncipe azul na nosa libreta. Chegou terceiro e con José Manuel comenzaron os exames. Xa en terceiro, non nos olvidamos da gran profesora que foi para nós Teresa García. Chegou aquí, ano de desastres e tristezas, e en sexto, ano de preparación para unha nova etapa con Jesús, ano no que nunca se nos olvidará cando tiramos todo pola ventana. Tamén nos lembramos de Fina, Carmen, César, Ángel e Teresa. En primeiro da ESO, o primeiro día levamos unha gran desilusión, xa que Teresa, a nosa titora, nos dixo que íamos estar en 2 clases. O primeiro día asustámonos un pouco, pero collemos confianza moi rápido, e é unha profesora a que lle guardamos moito cariño. En segundo, con Teresa e Elena como titoras, foi un ano levadeiro. Aprendemos a ser originais e marcar a diferencia, xa que os nenos e nenas nos disfrazábamos de bailarinas de ballet e preparamos unha danza moi aplaudida. Definición de terceiro: deporte e comida. Foi o único ano no que cuarto non ganou os torneos, xa que nós, que íamos en terceiro, e arrematamos todo das mãos. O gran apoio de Neves, o noso título. Con todo isto chegou o cuarto, ano decisivo para todos. Titora nova, a cal estamos moi agradecidos por todo o que fixo, porque todos sabemos que sen ela este curso sería moi diferente. Ela e Carmen foron unhas grandes titoras para este último curso. Foi un ano azul, inglés e moi interesante. Chegou o momento de nos recordar aos titores. Empezamos por Salvador, que como el nos dixera, se ia ir cando nós do colexio. E o que máis claro nos quedou é que non se pode mezclar o tociño coa velocidade. O mellor dramaturgo do cole, Caricova. Doris, a dos grandes discursos. Ricardo, un profe con gran paciencia. Como non, o profe das mellores frases é Antonio, como por exemplo, niña, tira el chicle... Tira el chicle para hablar conmigo. Susto. Outro no goleo. E outras moitas tamén moi graciosas. Matilde, a profe que nos aconsellou sempre para o bon camiño. Chus, unha profesora de apoio excepcional. Elena García, a profe obsesionada con tirarnos a braña. Borja, un gran sustituto de Ricardo. Blanca, unha das profes máis traballadoras, sempre dándonos resumos, fichas. E Modesto, un auténtico artista, ainda que non nos deu clase. Como todos comprenderedes, tamén foi moi importante para nós Andrea, a nosa mamita. Non nos esquecemos tampouco de Benja, Alberto e as cociñeiras e colaboradores do comedor. Vai chegando o momento da despedida, no que cada un de nós elixirá un camiño moi ben orientado por Nazareno. Imos dar as grazas ao equipo directivo, en especial a Asunción, por aguantarnos e axudarnos en todo o que estaba a súa altura. E agora sí, despedímonos, estando moi orgullosos de ser a última xeración en pasar por cuarto do século pasado. Gracias a todos. Continuamos. Escoitando a titora Bea. Bueno, pois eu só vos quería dicir que cando viñen para aquí, alá polo mes de setembro, non coñecía nin Friol, e cheguei aquí un pouco asustada, pero agora que pasou todo o curso escolar, leume un gran recordo de todos vós. A verdade é que tanto Andrea como eu pasámoslo moi ben con vós en Londres, estamos moi agradecidas do ben que vos portastes. E nada, agora acabades unha etapa, levades xuntos de 2-3 anos, e ides empezar pois outra nova, ides conocer a novas persoas, novos amigos,
E seguro que vos levades un recordo estupendo tanto do CPI Dr. López Suárez de Friol como do último ano, que houve moitísimas excursións e que verdadeiramente o pasamos moi ben. E iso só vos quería dar as grazas a todos. Bueno, para continuar co guión, vamos a proceder ahora á entrega de bandas e orlas, vale? As bandas de cada un de vos e a orla que é o traballo que lles imos dar un aplauso a Modesto. Empezamos con Lidia. Beatriz. Nerea Campos. Fanny. Vicente. Antes de nada, como decía siempre Elena, a manito y adiós. Ilenia. Jorge. Brenda.
Adrián López. Lucía. Dani. Antonio. Adrián Piñeiro. Laura. Javier. María Santos.
Noelia. E por último, María. Creo que Noelia. Pues que suba Noelia. Outra vez. Sí. A ver qué tienen estos preparados. Los profesores también merecen banda, nos vamos a dar. A Andrea, por ser la misma mitad. A Demencio, por ser un mister fotógrafo. Pero para otro. Para que por mis artistas. Así. Ahí se va a decir. Elena, mis pijita. A ver, misma. Esta sería pagarme mis testitas, pero como no están. Aplaudimos. Y ahora todos, adelante por los sueños que aún nos quedan, adelante por aquellos que están por delante.